Moncho Arguindei foi o primeiro presidente que se fixo. E con ele empezou todo o Obradoiro, moi orgullosos de ter o que tivemos. Un gran presidente. Era un do Obradoiro, pero do Obradoiro, como eu, de corazón. O pouco que estuvo, aportou o que lle deixaron. Ele sempre para adiante, buscando, intentando. Sin deixar de ser médico, foi presidente, logo vicepresidente, para volver a ser presidente. Todo nunha época de grandes dificultades económicas. A pesar de todo, o equipo conseguiu grandes éxitos deportivos, como ascenso á máxima categoría do baloncesto español. Un dos grandes éxitos do seu mandato foi a simbiose entre o Obradoiro e a sociedade compostelana que vivía a gran movida dos anos 80. Un palestino que con 17 anos veu estudar medicina a Santiago, gracias á súa xenerosidade económica, foi posible que o Obradoiro, 20 anos despois, volvese a unha competición onde hoxe está. Todos temos moi presente a bendita tolemia do Cobo e Mato para non deixar esmorecer unha causa judicial que puxo en marcha Gálep no seu momento, e Antonio de Sada tocou darlle continuidade, e o certo é que sempre fixo gala dun gran talante negociador, e aínda que non estivo moito tempo, deixou un moi bo legado. El tiña unha ilusión, a verdade, tremenda polo clube, non? Me acordo que vivía con moita intensidade. Había que manter un pouco a personalidade xurídica do clube para poder optar no seu momento ao que estamos vivindo hoxe. Para mí é unha persona moi, moi importante, moi querida. Con el foron 11 anos de iso que chamamos travesía no deserto, e evidentemente o que fixo polo clube solo se fai porque eres un enamorado del, non? Outra persoa igual que Mato, que tamén co acto que fixeron no seu momento de ir de recoller o club, non deixalo morrer nese momento, creo que xa se define toda a súa actuación. É unha persoa cos pés na terra, pero que tamén sabe mirar as estrelas. Esa conxunción que se dá en José Ángel, pois fai que fixo que o Obradoiro chegara onde chegou. Cando lle tocou dar o salto á palestra, o dou, foi logo xentil a hora de facer o relevo xa novamente no presidente Raúl López. Que a quen lle corresponde pois a etapa de cotas deportivas máis altas con estes 11 anos consecutivos na ACB. Son aquellos que muchas veces arriesgan su patrimonio personal, que lo ponen sobre la mesa por una pasión, que en este caso es el Obradoiro, el equipo de básquet.